Siempre que vuelves a casa, mirillas en la cocina. Cuas mans na masa. Así collimos a oleada de nenos e nenas que participaron no Somos Chef. Sí, 200 nenos que se apuntaron aquí a este proxecto que a Asociación Somos Unidos Polo Cancro pois estamos levando a cabo aquí en Outeiro de Rei. Centos de mans solidarias cociñando con ingredientes caseiros como a estes. Pringate moitas mans, moitas tío. Para iso contaron con dous grandes do arte culinario, o chef do restaurante España e do Apetéceme. Vamos poñer a todos a cociñar e sacar 200 empanadas daqui, a ver como facemos. Queremos que o pasen ben. De paso, pues, se podemos axudar ca asociación e poden colaborar e ganar algo de cartiños que fan falta, pois sempre están benvidos. Solidariedade, diversión e alimentos saudables. Ingredientes máis que suficientes cos que estes mini chefs deron renda solta ao seu enxeño culinario nestas cociñas. Temos feito verduras con nenos, cocelas ao vapor, cociñalas eles, e chegaron dos pais e dicían: "Mía, papá, fixémolo así porque non perde as vitaminas nin a clorofila". Claro, eso ti explicase a un neno e non tal. Pero si lo fai e lle explicas mentras o cociña, creo que a mellor maneira é chegar a eles. Porque levar unha dieta saudable desde idades tempranas pode previr a larga moitas enfermidades. Unha mía prevención tanto para niños, para los adultos, para los padres, sobre todo, para que entiendan lo importante que es la alimentación. Y sí, es vital, y sobre todo para evitar quizás no problemas con el cáncer, pero sí problemas de obesidad, sobrepeso, diabetes, etc. Unha xornada apetecible que tamén serviu para anunciar outros sorrisos solidarios. Esta é a ambulancia coa que os de Sonrisa Nómada percorrerán durante 6 semanas os 16.000 kilómetros que separan a Lugo de Mongolia para recadar fondos. Vamos a facer un rally benéfico o próximo xullo. O que recordemos vai ir destinado a dúas asociacións, unha en Mongolia, porque vamos a ir desde Lugo hasta Mongolia. De iso vai consistir o rally. E a outra é a de Lugo, que somos Unidos polo Cáncer. Os fondos recadados nesta iniciativa irán destinados ao recente proxecto Somos Casa. Queremos abrir un piso donde a xente con cancro na provincia de Lugo pois teña donde poder acudir si pasa moitos días ingresado, tanto o paciente como, por exemplo, a persona que está con él. Porque en Lugo, as mans amarelas cada vez son máis.